Na xornada do martes estaremos nunha situación intermedia entre as altas e as baixas presións así na cidade de Vigo. Despertaremos con esos ceos parcialmente cobertos, nubes e claros pola mañá e aumentando a intensidade desas, desas nubes sendo cada vez máis densas a medida que vai avanzando a xornada e non descartamos que sobre todo na parte máis occidental da provincia podamos ter algunha chuvia en xeral non serían de intensidade sobre todo pola tarde, ao final do día. En cantos ventos van ser de compoñentes sur, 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 sureste serán frouxos no interior e agardamos que se sean moderados no litoral. As temperaturas non terían moitos cambios significativos e acaso algún descenso das mínimas en Vigo. Esa mínima quedaría nos 11 graus, tamén en Cangas, San 11 tamén en Vila García, 9 de mínima nas tradas máximas. Tamén non terían moitos cambios en Vigo, a temperatura máxima podría chegar a esos 20 graus, daza 8 en Bayonas, daza 9 en Cangas, 20 de máxima tamén en San unha máxima de daza 7 graus na estrada. Graciñas pola súa atención.